Pois o primeiro que quería dicir era de parte de Expostas, moitísimas grazas por convidarnos a participar nesta actividade, moitísimas grazas ao Centro Comercial Travesía, por suposto, moitísimas grazas ás nais de Érguete por participar, por darnos o permiso. Bueno, a verdade é que esta actividade é un pouco como un peche de ciclo de algún xeito, non? Porque cando Expostas comezou no 2017, a idea era un pouco pois retratar a grandes mulleres relevantes nas rúas, porque considerábamos que efectivamente a rúa precisaba máis mulleres, non? Como que o espazo público estaba un pouco vedado ás mulleres de xeito tradicional, case ou histórico. Entón, bueno, a verdade é que o día de hoxe no que se mestura esta idea con todo o traballazo das nais de Érguete, mulleres que no seu momento saíron á rúa con toda a forza, con toda a valentía, digamos que condensa moi ben o que elas fixeron esa idea, non? Un pouco de que as mulleres tamén poden tomar as rúas, que teñen moitísimo que aportar no eido público. Así que, como digo, a verdade é que é unha actividade, penso que pecha moi ben toda esta idea, toda esta dinámica, e o mesmo, estamos encantadísimas de ter participado, así que nada, moitísimas grazas, mulleres ás rúas.